presentamos esas futuras promesas do mundo do café, os mellores alumnos de 15 escolas de hostalería de Galicia, Asturias, Cantabria e Portugal amosaron o seu talento cafeteiro no 6º Campeonato Internacional de Baristas de Foz, unha experiencia a que se enfrontaban por primeira vez. Con muchos nervios, con muchos, muchos nervios, intentando relajarte como puedas, con todo el mundo pues apoyándote, sea quien sea, sea de otra escuela, aunque compitamos, siempre están apoyándote y es muy bonito todo. Sí, o principal é estar aí arriba, é botarlle valor, pero eu penso que, ben. Tiveron 15 minutos para presentar 4 expresos, 4 capuchinos e 4 combinacións propias diante do xurado. Tempo escaso para algúns, entre os nervios e a presión. Es moi pouco tempo. Teníamos un minuto a maiores, pero por cada segundo que pasara, te restaban 2 puntos. E pasado el minuto, te descalificaban. Momento máis tranquilo para os participantes durante a demostración de Late Art e cun invitado de luxo, o campeón galego de baristas. O chantadino Damián Seijas sabe o que é subirse a este escenario. A súa carreira de barista comezou precisamente aquí, hai 6 anos. Se pasa moi mal, pero é normal. Traen moita presión. Pero que ten que ter un bo barista? Moita paciencia, porque isto non é unha cosa que salga ya. O sea, nosotros queremos ya, e non pode ser. Hai que ir adquirindo conocimientos, hai que esforzarse moito, hai que ser moi constante. E con o trabajo del día a día pues vas aprendendo cosas, te vas formando e cada vez van saliendo as cosas mejor. Máis de 450 internautas seguiron en directo a xornada na web da Fundación TIC que realizaron os seus alumnos da Escola de Imaxe Son. As prácticas vienen bien para aprender as carencias que tenemos e así tamén o profesor nos pode ayudar a resolver os problemas que podemos tener en el sector laboral cando salgamos. O gañador do certame foi finalmente o ferrolán Edwin Saavedra, que recibiu o seu trofeo da man do presidente da Deputación.